Boa tarde. É para min un prazer presentar a Manuel Area Moreira, catedrático do Departamento de Didáctica e Investigación Educativa da Facultade de Educación da Universidade da Laguna. Manuel Area propón a necesidade de repensar e reinventar a educación na escola do século XXI. Ao longo da súa conferencia, abordará o concepto de competencia digital establecendo algúns principios pedagóxicos e exemplos de actividades para traballar as TIC na aula. Seguramente, ao final da conferencia, haberá un tempo para realizar algunhas preguntas. Non o sabemos con exactitude neste momento, pero o tempo o dirá. Manuel, cando queiras. Moi ben. Agora. Ante todo, boas tardes. Agradecer enormemente aos organizadores desta xornada Escola TIC a invitación a poder estar aquí. Eu veño, como decía Alberto, veño procedente das Illas Canarias. Eu son un profesor da Universidade de La Laguna. Ali levo 30 anos, pero son fundamentalmente un fillo formado académicamente aquí na Universidade de Santiago de Compostela, onde estudiei. Pero xa neste momento toda a miña trayectoria, como digo, profesional, investigadora, docente, etc., está vinculada, lóxicamente, á comunidade canaria. Para min non é doado expresarme en galego, pero a satisfacción de estar aquí de volta, ter esta oportunidade de compartir con vostedes algunhas das ideas, das reflexións que levamos producindo nestes últimos anos en col as TIC e a educación, pois vanme a permitir ou vanme a perdonar tamén se cometo algún erro lingüístico e demais, non? Bueno, o título que lle puxen a esta primeira charla, conferencia, é Reinventar a escola, ou se queren a institución escolar, ou se queren a educación dentro do sistema escolar público, reinventar a escola neste século XXI. Novas pedagogías con novas tecnoloxías. Bueno, o que lles vou ofrecer é, de algún modo, como lles digo, a miña reflexión en torno a esta temática. Para empezar, quixera simplemente amosarlles un pequeno vídeo, seguramente moitos xa o coñecen, anda rulando pola rede, por internet, pero creo que pode ser un punto de arranque interesante. Vamos a ver se isto funciona. Vamos alá. Pois non funciona. O sonido... Alguén pode controlar o sonido, por favor? Intentámoslo novamente. Vamos alá. Non quere. Está todo posto. Pola razón que sexa, non funciona o sonido. Ok? Pois nada, non pasa nada. Non pasa absolutamente nada. Non pasa nada. Bueno, quería presentarles isto. Vamos a ver. E isto tampouco me funciona. Hola. Podes? Se non, aquí sentadinho. Agora? Agora? Ok, agora funciona. Veña, vamos a desprender isto, se nos van a permitir. Ai, Dios mío. Imos alá. O que queríamos ser co pequeno vídeo que non pudemos ver é que estamos no final dun tempo. Moitos dos que estamos aquí temos a unha certa idade, somos docentes, que cando fai 20, 30 anos éramos escolares, as formas culturais coas que accedíamos ao coñecemento, fora en libros de papel, en casetes, etc., de algún modo, ese tempo de forma de producir e consumir cultura e coñecemento finou, acabou, non?
Por eso, a primeira idea que quixera trasladarlles é que o que eran esas ferramentas de, como lles digo, de fai 20, 30 anos, de cando éramos mozos, rapaces, nos permitiron, no seu tempo, acceder á música, a prensa, as primeiras grabacións de tomavistas, etc. Todo ese tipo de ferramentas que podemos chamar culturais non somente se están desaparecendo, sino que prácticamente xa non existen nos fogares ou nas escolas, etc. O que desaparece, de algún modo, deixa un hueco para que surdan outro tipo de medios ou tecnoloxías para producir e consumir cultura. É evidente que nestes momentos eso que chamamos internet, ou as redes sociales, a web 2.0, etc., é, digamos, a tecnoloxía omnipresente e que está dominando, como digo, a nosa vida privada, pero tamén o ámbito laboral, de algún modo empeza a querer entrar na educación. O que sí parece certo é que a tecnoloxía digital, cando entra nalgún grupo humano, de algún modo empeza a condicionar os comportamentos e as formas de pensar e actuar en torno á realidade. E isto parece ser que ocurre ao longo de todo o planeta, é dicir, non fai falla algunhas características específicas. Pensen que a tecnoloxía digital comeza na civilización ou nas sociedades occidentais, pero nestes momentos está espallando ao longo de todo o planeta e condiciónanos a todos, non a todos. Esta é unha segunda idea que quixera decirlles. Entonces, esa tecnoloxía digital, de algún xeito, como lles digo, está presente en todos os eidos da nosa sociedade e, por simplificar algunha das características máis sustantivas, distintivas da mesma, podemos decir que configura o que se coñece como un novo escenario ou un novo ecosistema que está configurado por moitos tipos de aparellos, desde a telefonía móvil, a internet, as computadoras, etc. Hai un ecosistema digital de máquinas que de algún modo converxen en eso que podemos chamar o ciberespacio. A vez, está configurando tamén un novo xeito ou forma de comunicación social, que son as chamadas redes sociales, que xa todo o mundo temos algún tipo de conta en algunha das mesmas que nos permiten estar en constante contacto cos demais, e iso levanos a que, de algún modo, cada un de nós, insisto, na nosa vida diaria, seamos ubicuos, independentemente do sitio e do tempo do día, podamos estar en contacto cos demais. A tecnoloxía digital tráenos isto como algo novedoso na civilización, na conducta da especie humana. É dicir, poder estar conectados, intercambiar información con outros, independentemente do tempo e do espacio. Por iso, o da ubicuidade. E iso lévanos tamén a este concepto que tamén está moi de moda, que é a computación na nube, é dicir, xa a información, o coñecemento, a comunicación non está vinculada necesariamente a un aparello concreto e almacenada no mesmo, sino que está en isto, está aquí no aire, igual que hai átomos de oxígeno e demais, tamén hai bits que andan rulando polo aire, están na nube e somente necesitamos o aparello adecuado para captalo. Bueno, desde un punto de vista máis sociocultural, socioeducativo, que significa isto de que está morrendo o que eran os vellos aparellos de produción e consumo da cultura, están emerxendo con forza estes novos? Bueno, pois unha metáfora interesante, é simplemente unha metáfora, é que podemos falar de que o que está acabándose é un tempo onde a cultura, o coñecemento, metafóricamente, estaba encerrado en obxetos sólidos. E non somente a idea que quero trasladarlles é que o coñecemento estaba en obxetos físicos, sino que tamén a mesma concepción do coñecemento estaba basada en que era algo feito, estable, pechado de algún modo. O sea, o coñecemento que existía ou existe nun libro ou nun periódico é algo que está moi pensado, no momento que se publica, se edita, queda pechado, como digo, encerrado no obxeto, é dificilmente cambiable. Pola contra,
pola contra, os novos aparellos tecnolóxicos, ese ecosistema digital, traenos como metáfora a idea dunha cultura líquida, que é cambiante, transformable, non mantén sempre a mesma forma, senón que está en constante intercambio e produción. Non? Por iso falamos dunha información que frente á información pechada, guardada nos libros, nas casetes ou nos discos físicos, hoxe falamos dunha información que está aberta, digitalizada, de algún modo ten un comportamento similar ao dun líquido, non? Non ten a mesma estructura, o mesmo formato, senón adáptase e ándase cambiando. Por iso, para moita xente, para moitos educadores, realmente a internet ou toda esa cantidade de información digital que estáse a producir e que constantemente, como digo, estáse aparecendo nos distintos eidos da nosa sociedade, aparentemente é como moi desorganizada. A fotografía o que pretendo é tamén outra metáfora de que a información en internet parece como libros espallados, abertos, entremezclados, confusos, e que iso non ten moito sentido, non? Moito sentido. E moitos dos adultos vemos así a internet como algo confuso, non? Frente ao ordenamento do coñecemento que era unha biblioteca de libros ben ordenados, etc., a internet aparentemente é eso, é unha selva de información que non ten moito sentido. Pero a internet sí ten certo sentido, sí ten certa estructura, sí ten, non é só unha selva sin máis amorfa ou sin formas definidas. Eu penso que internet asemellase máis a unha cidade que ten distintos barrios, que ten, en consecuencia, dentro deses barrios hai formas de vivenda, formas de comportamento cultural das persoas distintas necesidades, e hai que, de algún modo, empezar a ver a internet como aí aparece, con a idea de que é multitud de sistemas que están interrelacionados entre sí e configuran un ecosistema sociocultural, non? E non vou a desarrollar, pero vostedes son conscientes de que en internet hai sitios para publicar cousas, tipo blogs, hai sitios para leer cousas, portales web de periódicos, etc. Hai sitios para poder intercambiar e trocar información, hai sitios para poder traballar, comunicarse coa administración, etc. A internet si ten formato, evidentemente é un formato cambiante, líquido, como decía antes, pero non é algo absolutamente amorfo, sin forma. En poucas palabras, para os educadores, como poderíamos ver a internet? Pois miren, unha das ideas, está repetida, é moi interesante, é ver toda a internet, todo o ciberespacio, como unha tremenda biblioteca universal, xigante. E, fíxense, é materializar unha das bellas reivindicacións que sempre quixemos os educadores, é dicir, que na nosa aula houbera unha biblioteca propia da aula, onde os nosos rapaces, os nosos alumnos, puderan consultar cousas. Bueno, pois iso que era tan difícil, porque exixía mercar libros, non habería espacio, non habería a posibilidade de generalizarlo en todas as clases, pois, de algún modo, ter acceso desde a nosa aula a internet e ter a nosa disposición esa biblioteca xigantesca, universal, etc. O que ocorre que é tan grande que hai que aprender a facer uso da mesma, para sacarlle partido. Como decíamos, a internet tamén é, de algún modo, unha rede de moita posibilidade de intercambio coas persoas. Isto é casi único, por vez primeira, ocorre, non? Sempre os seres humanos inventamos aparellos de comunicación, medios de comunicación, como o libro, a fotografía, a televisión, o cine, etc., sobre todo nestes últimos séculos, pero eran sempre unha comunicación unidireccional, no sentido de que o autor ou a empresa que producía unha película, unha obra musical ou un libro, pechaba, como decía, a información guardada nese medio e os demais éramos simplemente consumidores desa información. Non había comunicación. Pois a internet, ademais de proporcionarnos información, proporciónanos a posibilidade de que os nosos rapaces
nós como profesores, e mestres e maestras, podamos estar en contacto con outras persoas, as redes de comunicación, algo fantástico. A vez, fíxense, a internet, ou se queren toda a tecnoloxía digital, permítennos facer cousas que ningún outro medio ou material podíamos facelo, como é a posibilidade de que nós como mestres, profesores, profesoras ou nosos estudiantes poidan publicar, poidan facer públicos contidos creados dende a propia aula. Isto é algo maravilloso e, ademais, poder facelo sin gran coste económico. O que exixe é coste intelectual, organizativo, pero nosos estudiantes e nós podemos convertirnos en autores da produción de contidos educativos, de coñecemento, etc. Isto dificilmente podíamos facelo antes. Como moito era a través das fotocopias, non? Ou a través das imprentas pequenas e demais. Bueno, outra novedade que nos trae todo o ecosistema sociocultural da internet ou do ciberespacio é os cambios, os troques importantísimos nas formas de representar o coñecemento, nas linguaxes de comunicación e de expresión. Normalmente na escola sempre traballamos, e así ocorreu durante os últimos 50 anos, ou se queren o último século, a lectoescritura, non? A linguaxe escrita. Evidentemente, fai falla seguir traballando a linguaxe da lectoescritura. Pero ese día, no século XXI, xa a comunicación non é somente en textos escritos, sino cada vez máis, en maior medida, é a través da imaxe en movimento con sonido, a través de iconos, a través de hipertextos, é dicir, de trozos de información conectados con outros trozos ou anacos de información, non? E isto lévanos a que temos que traballar de algún modo tamén isto da linguaxe, como digo, hipertextual, audiovisual, multimedia, etc. Evidentemente está o da ubicuidade, que xa nomei antes en liñas xerais, pero que hoxe día é algo cada vez máis evidente, nos o vivimos día a día, co noso móvil, a nosa tableta, e de algún modo isto hai que trasladarlo de algún xeito ao ámbito educativo. Antes presentábamos que a teleformación ou cursos formativos online cobran maior relevancia, e isto é imparable, non? É dicir, a educación, o través do que era a antigua educación a distancia, pero a través de formatos online cada vez está crecendo en todos os eidos, e isto permite que calquera de nós pode estar educándose, formándose, independentemente do lugar, etc. Para ir rematando esta primeira parte, que é simplemente unha introdución dos cambios, como digo, socioculturais que trae as tecnoloxías, antes de empezar a pensar como reinventar a escola, non? Porque a escola, de algún xeito, non é máis que unha institución que vive dentro dunha sociedade, e según se cambia a sociedade, a escola tendrá que cambiar, non? Miren, este é unha captura de pantalla dun informe norteamericano do Pew Research Center que ten 10 días, foi publicado o 11 de marzo de agora, o sea, o 21, fai 10 días exactamente. E é un informe que acabase de publicar, como digo, moi novedoso, donde os norteamericanos que lles gustan moito predecir o futuro, fixeron unhas enquisas a expertos e demais de como sería a vida digital, a sociedade digital dentro de 11, 12 anos, no ano 2025. Como sería a internet no 2025, fundamentalmente en Estados Unidos. E basicamente o que din é o seguinte: os expertos predicen que a internet vaise convertir de forma similar á electricidade, que vai ser prácticamente invisible. Igual que agora nas nosas casas non somos conscientes da electricidade, é algo invisible, pero é fundamental e está en todas as partes, a internet vai a ocurrir o mesmo dentro de 10 anos, non? E din, estará íntimamente, profundamente integrada nas vidas diarias das persoas, para o bo e para o malo. Quero dicir, a chegada e a penetración da tecnoloxía digital nas nosas vidas ten, evidentemente, como calquer obra humana, aspectos máis positivos e máis negativos. De eso teremos que preparar os futuros cidadáns. En definitiva, e acabo esta primeira parte,
Miren, estamos un tempo de cambios de todo, absolutamente. Agora só falei da cultura, das formas, da tecnoloxía. Hai que falar tamén de cambio climático, cambio das estrategias geopolíticas do planeta. Estamos un tempo de uns troques rápidos, moi importantes, moi radicais. A resposta, e por iso a idea ou a metáfora desa fotografía é que quen non se adapte a eses cambios, a realidade estáse transformando e quen non se adapte vai desaparecer. Esa é unha imaxe moi típica do cambio climático e seus efectos nas zonas xeladas de Groenlandia, do Ártico, etc. Ese animal, en este caso un oso polar, que non se xa consciente delo, acabarase afogando, fundindo. A metáfora nos di, primeiro, como nós, como individuos, non nos adaptemos a estes novos cambios, quedaremos fora do avance dos tempos. E tamén, de algún modo, a metáfora podería decirnos que se a escola, como institución, que ten máis de 100 anos como institución pública, non se adapta aos tempos novos, tamén empezará a ser cuestionada. Simplemente plantexo isto. Ben, en esta línea, segunda idea, vamos a ver. Acabo de decir que a escola, como institución, cando falo de escola non só me refiro á educación infantil ou primaria, sino a todo o sistema escolar, non? A todo o sistema escolar, de infantil hasta a universidade inclusive, non? Bueno, a escola, para pensar e falar da reinvención na mesma, temos que saber ou ter ideas claras de cando nace, e por que nace, e que fins tiñan. Miren, o sistema escolar, tanto no contexto español, evidentemente en Galicia, en Europa, en moitos países, comeza a mediados do século XIX. E Froito é, como digo, un invento, de algún modo, do que eran os estados modernos de ese século XIX que querían, como digo, modernizarse. Igual que naceu o sistema sanitario, judicial, ben organizado, os gobernos deronse conta que a educación era un arma ou unha ferramenta fundamental para o desenvolvemento, o progreso dun país. Entonces, empezaron a invertir en organizar un sistema de educación para toda a población, al menos infantil, de mocedade. Cando nace, o que fai a escola é imitar, a nivel do currículum, imitar o que era a proposta organizativa do coñecemento que fixeron os autores franceses do século XVIII, dos ilustrados. Sabedes, Voltaire, Rousseau e demais, que foron partícipes naquel proceso de intentar crear unha enciclopedia en libros, que era evidentemente a tecnoloxía moderna da época, o libro, intentar condensar, guardar o coñecemento científico, racional, non o religioso, non o divino, sino o producido racionalmente, intentaron, como digo, guardalo, condensalo e sistematizalo nun modelo chamado enciclopedia. De algún xeito, a escola imitou ese modelo e por iso clasificou, organizou o currículum en materias separadas unhas de outras. Matemáticas, linguaxe, historia, filosofía, etc. A vez, fíxense, a escola tamén nace no mesmo momento que se están constituindo os estados nacionais. Quero dicir, en Europa a creación do Estado alemán, a unificación do Estado italiano, en América estaba a liberación ou o nacemento das novas nacións fora do colonialismo, Estados Unidos, os países latinoamericanos, etc. En consecuencia, os novos estados que nacían viron na escola, na institución escolar, a ferramenta clave para poder crear conciencia nacional. E, por tanto, unha das finalidades da institución escolar foi transmitir conciencia de que son un cidadano que pertenece a unha certa nación. E, por tanto, habería que ensinar historia desa nación, lingua desa nación, xeografía desa nación, etc. E isto é algo que todavía pervive, non? De feito, estamos en Galicia e as pelexas sempre sobre se incorporar certos contidos nacionais ou non o currículum sempre se argumenta para crear esa conciencia nacional. O que ocorre que o tempo do século XXI, o tema das límites das fronteiras, está cuestionando e ten bastantes problemas. Pero, bueno, así nace.
A vez tamén a escola nace a finales do século XIX xusto no momento de gran cambio e revolución industrial. Estamos un cambio socioeconómico importante que se consolida no século XX, que é o modelo de produción industrial da fábrica. E, de algún xeito, a escola organízase tamén como fábricas. E o que se pretende é, igual que as fábricas, a educación en masa, ou, se queredes, o que foi a alfabetización, é dicir, unha formación básica para non ser analfabeto. E a esa formación básica en masa, igual, exactamente de forma estandarizada, homoxénea, co mesmo currículum para todas as escolas, en todas as aulas, etcétera, etcétera, coñécese como o modelo das 3 Rs, non? É dicir, un rapaz, ao acabar a escola básica, al menos, tiña que saber ler, escribir e contar, non? O modelo das 3 Rs. Bueno, pois este formato de concepción da educación dentro das escolas necesitou, durante moito tempo, un instrumento, un material didáctico que lle permitira cumplir todo o que dixen antes, es decir, que alfabetizara basicamente a lectoescritura e ademais un xeito común, igual, homoxéneo para todas as aulas, que transmitira ese coñecimento vinculado coa identidade nacional dun determinado país e, a vez, tamén o coñecemento organizado por materias claras e definidas e separadas unhas de outras. Ese instrumento propio, nacido desde a escola, desde esta visión e concepción da escola, chamouse texto escolar, libro de texto. E iso favoreceu un modelo, ademais, organizativo, didáctico, educativo da educación que alguén, profesor, ten o coñecemento e o traveso do libro de texto, que é o eixo central que vai regular todo o que teño que ensinar, as actividades a facer, etc., é recibido, por iso aprendizaxe por recepción, por parte dos alumnos. O labor do profesor, fundamentalmente, consiste en regular o uso que fan os alumnos dese libro de texto no contexto de aula. Pero, bueno, con todas as variantes, isto é o modelo que durante un século, século XX, funcionou relativamente bastante ben. O que ocurre é que as cousas, como digo, están cambiando e os gobernos, e no contexto español, tamén son conscientes de que isto hai que empezar a cambiarlo. Con relación ás TIC, as tecnoloxías de información e comunicación, non empezamos onte a que houbera políticas dende tanto o goberno central como os gobernos autonómicos para incorporar as TIC e ir, de algún modo, cambiando todas estas cousas. Levamos a máis de un cuarto de siglo, non? Dende aquel proxecto Atenea, a mediados dos anos 80, hasta hoxe, levamos un camiño moi recorrido. As últimas políticas foron as coñecidas como la Escuela 2.0, que responderían, digamos, máis a nivel internacional, o que se conoce como o modelo 1 a 1, é dicir, un alumno, unha computadora. E dai que aquí en Galicia adoptara ese modelo, digamos, o nombre do proxecto Avalar, que pretendía, lóxicamente, como ya ben coñecen, intentar que nas aulas cada alumno tuvera a súa computadora, etcétera, etcétera. Bueno, estas políticas, de algún modo, non vou a focalizarme en ninguna concreta, sempre puseron o énfasis nos aparellos, non? Nos aparatos, nas tecnoloxías, non? Nas tecnoloxías. Por iso, un dos obxectivos de calquer política educativa é que estas tecnoloxías estuveran disponíveis na aula, non? As PDI, os netbook, wifi, que houbera wifi por todos os lados. Agora, moitas desas políticas, lóxicamente, están indo hacia as máis novas tecnoloxías, entre elas as tablets, non? As tabletas, tímidamente están empezando a entrar, empezas a falar e empezan a haber experiencias do que se coñece como realidade aumentada, van por aí os tiros. Todavía non está moi generalizado, pero tamén tarde ou temprano irán chegando ás aulas o que se chaman as mesas interactivas ou pupitres digitais, vendría a ser como unha tableta, pero non individual, sino de grupo, etc.
E, sobre todo, o que se está a traballar, intentar, de algún modo, que se empece a utilizar e se convertan en ferramentas cotidianas nas aulas, é o que se coñece como a Web 2.0, non? Ou todas as aplicacións que están por aí disponibles, que non vou a nomealas, non? Vamos, estou convencido que xa moitos as coñecen e, sobre todo, nos obradoiros e demais aparecerán, non? Ferramentas para publicar, consumir información, intercambiala, etc. Son moi coñecidas. Bueno, cales son as últimas tendencias, o máis último? Pois xa foi casi presentado, non? Fixen dúas capturas de pantalla, unha a nivel de prensa a nivel nacional, onde o Ministerio de Educación fala xa de que hai que incorporar para o próximo curso o concepto de mochila digital, non? Mochila digital. É dicir, os contidos, xa non é só falar de ferramentas, aparellos que teñen que estar presentes nas aulas, sino que o coñecimento que se vai utilizar dentro das aulas ten que ser de tipo digital. O fala tanto a nivel de Ministerio como esta é captura tamén de fai 10-15 días, non? Que xa Manuel Vila xa adiantou cousas, non? É dicir, de algún modo tamén nas políticas autonómicas empézase a falar de facer unha reinversión frente aos libros de texto de papel do século XX, por decir de algún modo, empezar a pensar en contidos digitais. E claro, ao redor desto, o que son as industrias, as empresas editoras tradicionais e non tan tradicionais, productoras de material didáctico, empezan a posicionarse, non? Empezan xa a aparecer propostas, lógico, están adiantándose os novos tempos, como non estou facendo publicidade, sino simplemente nomeando algunhas das cousas que hai por aí, non? Aula Planeta, Digital Test, Santillana con el Aula Digital Santillana, XSTEM, non sei, están aparecendo varias. Bueno, hasta aquí os datos, non? Pero quenes estamos aquí somos fundamentalmente educadores e temos que pensar desde termos pedagóxicos, non? Termos educativos. Por tanto, eu quixera ficar esta segunda parte con unha pregunta, non? Para pensar, que pensemos como mestres, profesores, educadores. Bueno, o problema, a adaptación da escola á nova realidade da cultura do século XXI consiste somente en trocar, en cambiar o que eran os vellos materiales en papel, libros de texto impresos, etc., por novos libros de texto digitais. Aí está. É dicir, é pasar de traballar con páxinas de papel a traballar con pantallas. Con isto facemos a reinvención da escola do século XXI. Pois, lóxicamente, como poderán imaginarse, non. É dicir, é unha condición necesaria. A tecnoloxía, insisto, é unha condición necesaria. Sin tecnoloxía digital nas aulas, sin contidos digitais na rede, no ciberespacio, non haberá prácticas innovadoras, pedagóxicas, adaptadas ao século XXI. Pero somentes, e este é o dato con que quero rementar, somentes coa presencia de tecnoloxía, tanto en formato aparello como contido digital, é insuficiente se o que queremos é facer innovación, mellora da calidade educativa de como ensinamos e de como aprenden nosos estudiantes. Miren, esta é unha fotografía, como ven, gústame moitas metáforas en formato imaxe, anda rulando tamén por internet, a mellor xa coñecen, pero pareceme moi interesante. Sempre, ao longo do século XX, sempre, cada vez que se inventaba unha nova cousa tecnolóxica, sempre pensamos que iba a revolucionar a educación. Pensouse cos retroproyectores, coas diapositivas. Os que son máis veteranos recordan como falábamos nos anos 70 de que se metéramos magnetófonos, retroproyectores, diapositivas, etc., íbamos a mellorar, a innovar e motivar os alumnos. Logo, nos 80, veu o vídeo e pensouse que ao traveso do vídeo íbamos tamén a cambiar as formas de ensinar, de motivar e de aprender. Chegaron logo os PCs, non? Logo o multimedia en CD-ROM, DVD, circuitos cerrados de televisión. Sempre pensamos que cada nova tecnoloxía iba a renovar ou a revolucionar ou cambiar ou mellorar
as prácticas educativas. E hoxe, despois de 20 e tantos, 30 anos de experiencias de incorporar novas tecnoloxías ás escolas, o ensino, sabemos que é necesario, pero non chega, é insuficiente. Fan falla moitas outras cousas. Veña, chegados a este punto, creo que estamos, ou menos no meu discurso, en condicións de empezar a plantexar, bueno, por onde deben ir os tiros para reinventar a escola no século XXI. Cando falamos de escola, non só falo de institución escolar, sino fundamentalmente de educación. Os tiros, é dicir, na maior parte dos informes internacionais, empezan a falar de que o cidadán educado para estas novas sociedades do século XXI, para o mundo das empresas, das formas de traballo, as formas de comunicación, as formas de xerar e acceder ao coñecemento, exixen un novo tipo de competencias desa persoa. E temos que coñecelas para poder reinventar, como digo, o currículum do século XXI e, sobre todo, as nosas prácticas diarias nas aulas. E, por donde é que ese cidadán formado, e o din, como digo, os informes europeos, norteamericanos, bueno, todos os informes coinciden prácticamente no mesmo, de que o importante non é que os alumnos aprendan memorísticamente, o saben, informes PISA, esas cousas. Pedimos persoas que sepan ser capaces creativas para resolver problemas, que sepan traballar en equipo, que teñan capacidade de análisis do que lles chega, ter un pensamento crítico, dar unha resposta original sobre eso, que sepan comunicarse e expresarse en distintas situacións, sexa en público, sexa por escrito, sexa en formato audiovisual, e que teñan, sobre todo, capacidade e actitude para estar adaptándose a todos os cambios, situacións, tanto na súa vida privada, no traballo, nos estudios, é dicir, actitude positiva para o cambio e a innovación. Bueno, pois todo eso, de algún modo, tería que ser, digamos, o mapa básico, ou a ruta básica da construción do ensino da educación na escola do século XXI. Por eso, volvo a insistir, a tecnoloxía é fundamental que este presente, tecnoloxía digital, que este presente nas escolas, nas aulas, no noso sistema educativo. Pero, por sí mesmas non chega, e isto creo que todos o compartimos. Fai falla novos plantexamentos pedagóxicos, non? E iso se traduce en metodoloxías que tamén son xa veteranas, pero que o mellor non se levan a cabo nas prácticas suficientemente. Es decir, esas competencias que antes nomeei, ser creativo, pensamento crítico, saber resolver problemas, etc., exixen, para formar ou desenvolver esas competencias nos estudiantes, exixen metodoloxías didácticas coherentes con esas competencias, non? E aí teñen un abanico de posibilidades. Non vou a desenvolvela. Por outra banda, falaba antes de reinventar a escola e decía que un dos funcións culturais claves da escola do século XIX e XX foi a alfabetización. Bueno, pois, lóxicamente, ser unha persona alfabeta no século XXI é distinto ao que era ser alfabeto no século XX. Quen domine solo a lectoescritura, que era competencia alfabetizadora básica do século XX para medrar, promocionarse educativamente, etc., hoxe non lle chega. Necesita outro tipo de competencia alfabetizadora. E iso conócese ou como alfabetización digital ou como empezamos a empregar agora como o nome de competencia digital. E por que é importante a competencia digital? Porque, en definitiva, é formar a un cidadán da sociedade digital, para que sea unha persoa que poda desenvolverse de forma autónoma nesas novas formas culturais que nomeaba antes, hipertextuales, multimedia, audiovisuais, de hiperconexión da información, etc. Fai tempo que se leva falando de competencia digital, e moitas veces, cando un pensa competencia digital, pensa en saber utilizar un aparello, quero dicir, unha tableta, unha computadora, etc., ou pensa en que competencia digital é tamén saber utilizar un software, unha aplicación, o sea, o hardware e o software. Evidentemente, esta é unha visión tradicional, como digo, da competencia digital, e así
traballouse durante moito tempo dándose curso a mestres, alumnos e demais de ensinar novo software ou novas formas de uso dos aparellos, non? Dos aparatos. Pero hoxe sabemos que esa visión da competencia digital é unha visión moi estreita, moi simplista. Evidentemente, é necesario coñecer o manexo dos instrumentos, pero máis importante, por iso aí aparecen 5 dimensións que hai que desenvolver, desarrollar, traballando a competencia digital na escola, que é esa dimensión instrumental de que os nosos alumnos aprendan a manexar as aplicacións ou o software, pero que tamén desenvolvan aspectos cognitivos, intelectuais sobre a información coa que traballan. Bueno, non vou a desenvolverlo, pero básicamente, a competencia digital tería 5 patas, como digo, dominio do instrumental, saber desenvolver, como digo, operacións intelectuales, cognitivas sobre a información, análisis, síntesis, crítica, etcétera, ser capaces de comunicarse, a dimensión comunicacional, a dimensión axiolóxica, é dicir, traballar os valores en torno á tecnoloxía, a información, etc. E, lóxicamente, que ás veces o esquecemos e cada vez tomamos conciencia da relevancia a dimensión emocional, non? É dicir, cando traballamos con tecnoloxía, ás veces o provocanos adiccións, moita xente ten adicción á tecnoloxía e necesita comunicarse, utilizamos a veces para agredir a outros, bueno, buscar un certo equilibrio emocional no uso da tecnoloxía. Nesta liña, foi nomeado por Manuel Vila, hai un informe que o DIGCOM, Digital Competences, que fai poucos meses publicou a Comisión Europea. Non vou a repetilo porque xa o presentou el, pero vamos, este é un dos últimos liñas de traballo. Intenta ser un documento europeo para definir de algún modo, consensuar que entendemos por competencia digital e como traballalo no ámbito educativo, no eido educativo. Simplemente recordo que eles falan neste documento, de algún modo o está asumindo o Ministerio de Educación e tamén as Consellerías de Educación do conxunto do Estado, pois traballar a que os alumnos aprendan a buscar e utilizar a información, similar ao que falaba da dimensión cognitiva e instrumental, que sean capaces de comunicarse, que a vez sean capaces os estudiantes de crear contidos digitais, moi importante isto. Un cuarto aspecto é que aprendan tamén a facer un uso seguro da internet e das tecnoloxías, e evitar agresións a través das mesmas. E un quinto aspecto, dimensión, é que aprendan a usar a tecnoloxía para resolver problemas. Fíxense a vinculación que tiña con aquelas competencias dun cidadán do século XXI. En definitiva, os informes internacionais dos Ministerios español, as tendencias van por aquí. Bueno, chegados a este punto, quixera, lóxicamente, deixar un tempo para posibles preguntas e demais. Novas tecnoloxías con TIC, podemos falar eso de que, perdón, novas tecnoloxías, podemos falar de que existen ou están empezando a medrar, a emerxer novas pedagogías con esas novas tecnoloxías? Pois sí. Estou convencido que moitos de vostedes andan na rede, están en 1000 historias, 1000 cursos, bueno, 1000 cousas destas. E coñecen que hai un montón de conceptos que están, como digo, rulando, emerxendo nos blogs, nas wikis, nos congresos que teñen que ver con isto, etc. E moitas desas cousas as coñecerán. Fíxense, a maioría teñen nome anglosaxón, non? Como o de U-Learning, o sea, aprendizaje ubicuo, o de B-Learning, aprendizaje misturado, outros falan de aprendizaje híbrido, aprendizaxe aumentado, gamificación, fíxense a palabreja, non sei se a coñecen, ven outra vez o inglés, de game, no? De videogame, é dicir, aprender de forma lúdica ou con unha estética e forma de interface similar a que teñen os videoxogos, os MOOCs, os webinar. Os PLE, creo que van a ter mañán unha conferencia específica de David Álvarez sobre os PLE, os entornos personales de aprendizaje, educación invisible, social learning. É dicir, existen un montón de novas propostas que andan emerxendo moi interesantes. Sin embargo, permítanme que siga tendo unha certa mirada crítica
Son unha persoa que xa pasa dos 50 anos, como lles dixen, levo xa moito tempo nesto, moitas das propostas sempre temos a tentación de que cada nova tecnoloxía que aparece vai traer unha revolución no ensino, non? Moitas veces, cando un len as propostas que se fan desde os MOOC, os PLE, o aprendizaxe invisible, aumentado, ubicuo, como queran chamarlle, ás veces sonan a unha certa Disneylandia pedagóxica. Non estou dicindo, por favor, que estas novas tendencias pedagóxicas que están emerxendo non sexan interesantes, todo o contrario, hai que estar atentas a elas e hai que mergullarse nelas e probalas e experimentalas. O que pido é unha certa mirada crítica e ter cuidadiño con elas, non? É dicir, eu penso que hai moitas máis promesas que realidades máis alá, o sea, hai realidades que moita xente que de forma individual ou algún colexio está desenvolvéndoas. Pero a generalización das mesmas ten moitos problemas que bueno, cuidado, o que quero decir, cuidado cos cantos de sirena e cuidadiño co peligro de caer, como digo, nunha Disneylandia pedagóxica a través do ciberespacio. Non somos mestres, non somos profesores, non somos xente con unha formación pedagóxica fonda. E, curiosamente, a maior parte destas novas pedagogías coinciden en utilizar términos, conceptos, principios, metodoloxías didácticas ou pedagóxicas que foron formuladas fai máis de 100 anos. Curiosamente, hoxe en día, os principios, as teorías pedagóxicas formuladas por De Crolí, Dewey, Montessori, etcétera, toda a fauna que teñen aí, fauna o digo cariñosamente, formularon moitos dos principios que están, de algún modo, collendo esas novas pedagogías apoiadas en TIC. E non podemos permitir que esta xente, todos estes principios pedagóxicos que nos decían de que hai que aprender facendo cousas, non pola mera recepción, que temos que desenvolver educación personalizada, que o aprendizaxe ten que ser en equipo, en grupo, en colaboración, en intercambio social, e que hai que desenvolver metodoloxías de ensino e aprendizaxe por proxectos, non nacen con estas chamadas novas pedagogías vinculadas ás tecnoloxías, sino que, como lles digo, teñen máis de un século. Chamouse Escola Nova e Moderna, e como mestres non podemos perder esa referencia. Eu penso que, tendo en conta isto, teríamos que xa empezar a establecer algunhas das liñas, das características, das señas de identidade desa nova escola reinventada e adaptada ao século XXI, que no fondo, como digo, non supón pedagóxicamente nada novedoso. O que é novedoso non é a teoría, que, insisto, está formulada fai xa un século. O que debería ser novedoso é levala á práctica, é que esa teoría non sexa somente froito dun mestre innovador ou dun colexio que está comprometido, sino empezar a generalizalo. É curioso, eu levo falando con meus colegas, con moitos compañeiros docentes, que existe unha barreira entre a produción do coñecemento teórico pedagóxico e a práctica que se leva a cabo nas aulas e nos centros. En outros eidos, en outros campos científicos, imaginen que a produción de investigación en medicina quedase somente na universidade e non chegara aos hospitais ou aos centros de saúde. Ese cortocircuito prodúcese en educación. É dicir, as teorías pedagóxicas, a investigación en psicoeducación, fai tempo que nos din por onde deben ir os tiros. Sin embargo, o nembargantes, o gran reto sería generalizarlo e convertilo en práctica cotidiana. Por lo tanto, reivindico que a reinvención da escola do século XXI tería eso, que asumir principios e levar a práctica como, primeiro, que a nosa aula sexa un centro de recursos. Pode parecer contradictorio que unha xornada Escola TIC vou a reivindicar a necesidade de que o papel este nas aulas. Fai 10 anos, 15 anos, cando falaba destas cousas, reivindicaba a necesidade, fai 10, 15 anos, de que a tecnoloxía digital entrara nas aulas e compartira espacio co papel, cos libros de texto que tiñan o monopolio da presencia. Sin embargo, hoxe teño medo, confeso, de que vayamos dándolle a espalda
o papel, a experiencia da cultura impresa e somentes empecemos a traballar con tecnoloxía digital. Simplemente deixo caer que a aula, as escolas, os centros educativos teñen que ser os espacios de socialización cultural que sexan públicos e sexan accesibles e den igualdade de oportunidade para todos os nenos, rapaces, adolescentes e xóvenes. Fíxense, cada vez o papel, as experiencias en cultura impresa desaparecen dos nosos fogares. Están desaparecendo, é dicir, a xente non gasta cartos en mercar un libro, un periódico en papel, é dicir, para que vou facelo se teño unha tecnoloxía que me permita eso. E, sin embargo, penso, e hai moitos estudios que van nesa liña, etcétera, que a experiencia da cultura impresa significa desenvolver un tipo de habilidades cognitivas que non permiten as tecnoloxías digitais porque teñen outras características. Habería que misturar. Bueno, reivindico ao menos en este tempo que non perdamos o norte, suprimamos un tipo de material como é o didáctico tradicional, os xogos manipulativos, etc., por todo o digital. Teñen que convivir, non? Outra das ideas claves é o que lles decía antes, a reivindicación dos principios da Escola Nova que nos falan de aprender a través de problemas, de proxectos de traballo. E isto, os libros de texto dificilmente podían permitilo. Por qué? Porque o coñecemento, como lles decía antes, era sólido, estaba pechado, encerrado nas páxinas dun libro de texto e ali estaba todo o que había que facer na aula e todo o que tiña que aprender un estudiante. As tecnoloxías digitais, ese ciberespacio aberto, líquido, permiten que podamos plantexar problemas, proxectos de traballo e os nosos estudiantes poidan, digamos, aprender facendo, construindo e demais. Xa o coñecen. Outra idea clave, e ten que ver con unha das dimensións do DIGICOM, dese documento europeo, non? Que o alumno se convirta en un creador de contidos. Sempre o alumno, os alumnos, sempre foron consumidores de contidos creados por outros, por unha editorial, polo propio mestre ou por quen fora. Mero receptor de información. Pois as competencias dun cidadán do século XXI exixe que sexa un creador, e isto temos que traballalo. E temos a gran suerte que as tecnoloxías digitais o permiten con facilidade, etc. E, ademais, que construyan contidos nas linguaxes e nos formatos diversos que trae hoxe o ciberespacio a cultura digital. Liñas de tempo, mapas conceptuais, infografías, hipervídeos, hipertextos, hai moitos. E iso temos que traballalo, e este é un dos retos claves que fundamentales. Outra das ideas, lóxicamente, que, como lles decía antes, o ecosistema digital permite a ubicuidade, a comunicación social, etc. Por tanto, a idea de que a nosa aula non é un espacio pechado, sino hai que rachar, romper os muros que conecten os nosos alumnos con alumnos de outros espacios, de outras aulas, e poder facer traballos conxuntos, non? Conxunto. Bueno, non vou alongarme. Lóxicamente, nomeei antes os PLE, insistín que hai unha conferencia específica para a mesma, impartida por David Álvarez, e non vou a repetir ou a adiantar cousas. Pero sí é unha idea moi potente para traballala no eido da clase de aula. Bueno, acabando. Non, espera, deixame acabar, vou acabando. Vou saltar un pouco a figura do profesor e demais, ten que ser un tutor, fomentar estas cousas, etc., solo para acabar. Exemplos de boas prácticas as teñen en internet, en moitos sitios, e, sobre todo, van a telas nos obradoiros, nos talleres, nos sitios de experiencias. Concluindo, por iso quería... Miren, para rematar, quería facer referencia, por iso non podía deixalo, a ideas de tres persoas, non he nomeado autores nin persoas. Quixera facelo agora, para concluir. Unha delas, curiosamente, é dun cociñeiro que todos creo que coñecen, non? Ferradria. Ferradria, o coñecen, non? Sobradamente. O ano pasado estuvo facendo un ciclo de conferencias por distintas universidades españolas. Supoño que pasaría por Santiago de Compostela ou a Coruña, non sei. Estuvo en La Laguna, eu fun ao hilo. E unha das frases interesantes que dixo, das moitas, lóxicamente, foi esa que teñen aí, non? Están quienes se amoldan e quienes rompen el molde.
E eu penso que esta é unha das actitudes que teremos que asumir os mestres ante todas estas tendencias, retos que exixe a tecnoloxía digital, a cultura digital como mestres, non? É dicir, o adaptarnos e, bueno, sobrevivir e pasar por encima, ou intentar ser innovadores, creativos. E isto mesmo, para nós como mestres, tamén propoñelo para os nosos estudiantes. Cada vez cobra relevancia aquela persoa que é innovadora, creativa, que rompe o molde, non? E el decía que a experiencia do seu restaurante, o Bulli, foi romper o molde, ir máis alón. Outra persoa que quixera nomear, un bello pedagogo brasileño, que falou precisamente moito da alfabetización. E el, entre as moitas cousas que dixo, foi: alfabetizar non é aprender a repetir palabras, memorizar, ser un loro, non? Leer con buena dicción, etc., ou escribir con buena letra. Non é repetir palabras, é saber aprender a construir as propias palabras para expresarse e, de algún modo, reconvertir, reconstruir o mundo que nos rodea, non? Un sentido liberador. E quixera acabar, por eso pedía isto, con outro pedagogo que morreu fai pouquiño tempo. El é un pedagogo galego, Herminio Barreiro, moitos non o coñecerán, pero foi profesor meu aquí na Facultade de Educación da Universidade de Santiago de Compostela e marcou o pensamento pedagóxico de moitos dos que pasamos pola súa docencia, non? Entre as súas frases collín esta, por iso quería acabala, non? Dicindo, el decía, non? A educación é un dereito fundamental, non? Na persoa. E, ademais, ese dereito á educación é a que permite transformar a sociedade nunha liña máis civilizada de igualdade e de certa transformación democrática da sociedade. Por iso, reinventar o sentido que ten, creo, e con isto remato, a escola do século XXI é formar cidadáns do século para a sociedade digital, pero para que sean capaces de vivir, convivir e sobrevivir dentro desa sociedade dunha forma autónoma, crítica, culta e, lóxicamente, satisfactoria. E con isto, si remato, deixamos un tempiño ás preguntas. Moitas gracias. Vamos a establecer agora uns 5 minutiños ou 10, según as indicacións que me dé a coordinadora, do tempo que levamos e o que nos faga falta, por se alguén ten algunha cuestión que realizar agora mesmo a Manuel Areas sobre o que nos estivo expoñendo ou calquera outra cuestión relativa ás TIC, a educación, etc. Se non vos importa, quen teña unha pregunta para realizar, están colocando un micro máis ou menos na mitade do pasillo lateral dereito, dende a vosa visión, e vos achegades a ese micro para realizar esa pregunta. Se alguén ten inconveniente en achegarse ata aí, pois simplemente yo achegamos nós, porque non ten cable, é fácil de achegar a calquera sitio. Hola, buenas tardes. Vamos a ver, sí, todo muy bonito, lo que dices y tal, sobre todo lo de trabajar en equipo colaborativamente, que me quedó, ¿no? Pero vamos a ver, si realmente uno de los objetivos de la educación es que el alumno se reintegre en la sociedad, se integre en la sociedad, realmente este espíritu colaborativo le sirve de algo al alumno en una sociedad absolutamente competitiva. Después, otra pregunta. En la escuela, las leyes de educación, y la prueba está en que cuando cambia el grupo político que está en el poder, se cambia el modelo educativo, realmente no es una adoctrinación del chico, de la chica, en esa ideología educativa que todo el político que está en el poder quiere imponer en la sociedad. Y yo me pregunto, ¿ya ha habido algún caso de alguna familia
que quería educar a su hijo en casa, con un rector, con la antigua institutriz. Realmente este chico no saldría de una forma más independiente a la sociedad, más como él mismo, que siguiendo todos los rollos que nos imponen los políticos a través de las leyes educativas. Gracias. Sí, hola. ¿Me puedes levantar la mano? Es que no sé dónde estás. No. Oh, ok, venga, es que tengo ahí una luz. Muy bien, muy interesante y planteas cosas muy potentes y de mucho debate. Vamos a ver. La educación es inevitablemente ideológica. ¿Por qué digo ideológica? No en el sentido partidista, sino de un sistema de ideas. Es decir, los animales no educan entre sí, sino que la educación es un sistema propio de una especie animal llamada ser humano y que tiene la capacidad de organizar ideas y, en consecuencia, lo que pretende es a sus futuras generaciones socializarlas, transmitirles de algún modo el conocimiento, experiencias, valores que posee para su futuro. ¿Qué quiero decir con esto? Que inevitablemente, esto que hablabas de adoctrinamiento, luego, claro, al sistema de ideas que utilizamos en educación para trasladarlas o favorecer en nuestros niños y jóvenes, pues puede tener elementos de mayor debate del grado de autonomía, etcétera. Por tanto, es inevitable un cierto grado de adoctrinamiento, todo depende de lo que entendamos por doctrina, ¿no? Pero que la ideología, la concepción del mundo, de nuestros valores, es un elemento sustantivo y una seña de identidad de todo proceso educativo. Luego, por otro lado, en esta misma línea, planteabas por qué intentar trasladar esos valores de colaboración, trabajo en equipo, apoyo mutuo entre las personas, si después se van a encontrar nuestros futuros ciudadanos, nuestro alumnado, en una sociedad agresiva, competitiva, etcétera, etcétera. Pues porque los que somos educadores tenemos mucho de sueños, ¿no? de una visión que va más allá de la cortedad, de la realidad gris que nos pueda rodear. Si tiene sentido la educación, y repito de algún modo las palabras del último pedagogo que nombré, Herminio Barreiro, es porque nos permite construir o superar lo que son las limitaciones que tenemos como civilización enfrentada y soñar de algún modo de que podemos construir una justa, igualitaria, democrática, etcétera. Por tanto, si no nos atrevemos a formar a los niños, jóvenes, adolescentes en estos valores de lo que debiera ser una sociedad más democrática y demás, evidentemente nunca lo transformaremos, ¿no? Y finalmente citabas algo que también tiene un debate además muy importante, sobre todo en el contexto norteamericano, ¿no? Lo de la educación en casa, el no llevar a los niños y niñas a la escuela pública o al sistema escolar institucionalizado y trabajarlo en el contexto del hogar. Este sí es un tema absolutamente ideologizado, al menos en el contexto norteamericano, que aquí en el contexto español empieza a aparecer en algún sitio. Curiosamente, quienes son los mayores defensores de este movimiento del homeschooling, la educación en casa, suelen ser grupos religiosos muy ultraconservadores, donde evidentemente estos valores o estos conocimientos más racionales, científicos, que hemos asumido procedentes de la cultura ilustrada de los franceses del siglo XVIII, ¿no? Y de Darwin, bueno, de muchas cosas del conocimiento científico, pues por ser minorías con unos valores ideológicos bastante radicalizados, pues consideran que contaminarían a sus estudiantes, ¿no? En definitiva, y acabo, la escuela pública, o si quieren el sistema escolar público, institucionalizado, etcétera, es una conquista de la civilización, en principio occidental, o de la sociedad del bienestar desarrollada en estos últimos 100 años, ¿no? Evidentemente tiene problemas, pero yo creo que a lo largo de los 100 años ha demostrado, y hay un montón de estudios internacionales que así lo acreditan, que aquellos países, aquellos estados que han invertido en educación, en el sistema público educativo,
han reducido la desigualdad, han dado mayor igualdad de oportunidades a los ciudadanos para que pudieran desarrollarse y beneficiarse y, en definitiva, han ayudado a crear sociedades más homogéneas, menos conflictivas y con mayor progreso económico y cultural. Perdón si me he extendido. Algunha pregunta máis? Bueno, pois, entón, moitísimas gracias, Manuel Area. Damos por rematada esta primeira conferencia das xornadas. Ted en conta que, bueno, supoño que subirá ahora a coordinadora a darvos indicacións, aínda que se cadra xa sabedes, se non fai falta que suba, porque xa me está dicindo que non. A ver, a eso das 7:10, había aproximadamente 10 minutos, quizáis teníamos 15, para facer un intercambio, bueno, un intercambio non, un traslado de aula, porque detrás desta, supoño que saberedes a ubicación, se non vos lo dicimos, pero é saindo por calquera das portas, dando a volta completa, está de espaldas a esta aula, está a Sala Compostela. Entón, agora hai dúas experiencias simultáneas. Unha é nesta sala Santiago, mirade o programa, a ver cal vos interesa, outra é na Compostela, podedes ir a calquera. Ao mesmo tempo, hai... Vou mirar o programa, non sei se que me confunde eu. Hai obradoiros, e os obradoiros están nas salas 10 e 24, para o cal hai que subir unhas escaleiras, saindo pola porta pola que entramos, pois cara a dereita. Aos obradoiros só se pode ir as persoas que se teñan anotado en tempo e forma e estean admitidas nelas. Polo tanto, non vos explico nada máis. Se tedes algunha dúbida, os membros da organización vos axudan en calquera momento. Moitísimas gracias, Manuel Area, e unha vez máis, gracias por atender a nosa invitación. Gracias a ustedes.